Iniciar entón o pleno ordinario 29 de setembro de 2022. Acta da sesión anterior, alguna cousa? Non. Todos a favor. Pasamos ao punto segundo. Bueno, estrenamos o regulamento, verdad? Que traer un... Que aprobamos no seu día. Minuteiros, claro, os minuteiros hai que... Sí, bueno, pues na seguinte haremos. Ahora un pouquiño ahora vamos por o tempo. Non me miro, entón, non sei canto tempo levo. Vale. Pon o móvil aí, non? Vaime avisando. Vale. Intentarei ser. Vale, non te preocupes. Tampouco vai ser isto... Bueno, imos iniciar, por tanto, o pleno moción da BNG para a recuperación dos medios de Tallón e a súa contorno. Bueno, isto é unha iniciativa que a única sorpresa que debería provocar neste pleno é que teñamos que volver traela. É algo que aquí se trouxo en diversas ocasións, de diferentes maneiras. Trouxémolo, bueno, eu quero lembrar cando menos en 4 ou 5 ocasións como pregunta, trouxémolo tamén como iniciativa. Houve unha aprobación neste pleno para levar adiante actuacións. Tivemos como escoitar como se nos dicía aquí no propio pleno que traballos elementais de desbroce eran grandes proxectos para Dallón máis. A realidade teimuda, e tristemente o que temos que ver é como, pois pasado tanto tempo, pois a situación do conxunto etnográfico dos muiños de Dallón pois segue estar pois nun estado pois, absolutamente inadmisible para, bueno, pois para o que iso representa e sobre todo para o potencial que un lugar como Dallón pode ter para o noso concello. Nos entendemos que elementos etnográficos como son os muiños, pois ademais son algo que atrae veciñanza, pero máis pon en valor un lugar que nos conecta directamente co que foi a vida, a historia do Concello de Soutomaior, e que nese estado de abandono pois representan pois unha visión que nos creemos que é de todo menos apropiada e adecuada para o que debe ser o noso Concello. Pero, por riba de todo, nós o que creemos é que isto é que xa non é que sexa unha reivindicación do BNG, nin sequera é algo que sexa unha reivindicación da veciñanza da Devesa, onde están integrados este conxunto etnográfico. O que chama un pouco a atención é que é unha demanda que se fai extensiva a calquer persoa que vaya por ali de vez en cando a camiñar, que se atope co estado no que están e que se preguntan como é posible que ali non se fagan actuacións pois, de ningún tipo. E nós, xa o dixemos no seu momento, somos perfectamente conscientes, eu creo levar que hai 3 anos ou 4 anos que se aprobaron xa iniciativas aquí para levar adiante actuacións e aquí non se fixo absolutamente nada. Pero somos perfectamente conscientes de que aquí pode haber dificultades técnico-administrativas para levar adiante actuacións nuns muiños, nun conxunto que obviamente son de propiedade privada, bueno, que pertencen en ocasións un único muiño a varios veciños, e nós entendemos que iso pode implementar unha dificultade. Mais o que si nos resulta xa un poquinho máis difícil de entender é como é posible cando o espazo no que se atopa este conxunto etnográfico que é da Comunidade de Montes, que sempre se prestou e apostou por que este conxunto se puxese en valor, pois non se fixese ni unha soa actuación. É dicir, aquí, todo o que se... a quenlla que trae a auga, todo o que é ese conxunto etnográfico pode levarse adiante. Agora hai mesmo mecanismos xurídicos para levar adiante actuacións a eses efectos, pero, de logo, o que sí resulta absolutamente inexplicable é que, aínda cos muiños en restaurar, como se fai en moitísimos lados, o sea, aquí en Vilaboa, no Concello, bueno, todos lados que pode non estar pois os muiños plenamente recuperados, pero sí que hai un espazo e unha contorna que pon en valor
eses elementos etnográficos e que, polo tanto, convirten un espazo de tradición, de historia e de valor pois etnográfico, antropolóxico, histórico, como son os muiños de Daión, pois nunha oportunidade para veciños, para visitantes e para o dinamismo deste concello. Tristemente, o que vemos aquí pois é o abandono, o desleixo de sempre. Aquí non se levaron adiante ningún tipo de iniciativas e insisto, porque nós creemos que o central non é tan importante o que se vai a facer no propio muiño, é dicir, nos edificios. Aquí o importante é que se poña en valor a contorna e temos un acordo neste pleno de hai anos para poñer en valor esa contorna. Xa a comunidade, os propietarios desa contorna están perfectamente de acordo e non se levou adiante ningún tipo de actuación. Entón, polo tanto, nos creemos que é algo pois difícil de explicar e, dende logo, con esta iniciativa o que queremos é, pois, novamente, non debería ser necesario, pero debido ao desleixo que hubo por parte do Concello para levar adiante ese tipo de actuacións, pois nos vemos na obriga de ter que volver a traer esta iniciativa para volver a poñerlle o foco a unha cuestión que é unha demanda da veciñanza, insistimos, da veciñanza de Besa, da veciñanza de todo o Concello, pero, sobre todo, eu creo que un acto de xustiza para coa nosa historia. Entrar xa moito no fondo da cuestión. É evidente que há 7 meses de rematar un mandato, é evidente que nestes últimos plenos pues, entrarán moitas mocións, efectivamente, con todo o dereito do mundo, bueno, para facer cousas seguramente en moitos sitios e en moitos barrios. É evidente tamén que neste tempo que nos resta non vai a ser posible comprometerse, non, a facer todo o que nesta mesa entra, non? E é evidente tamén que vai ser imposible neste tempo que nos resta cumprir prazos e dotacións económicas. Por lo tanto, o que quero dicir con isto que nós, nestes casos, na maioría das mocións que se van presentando neste sentido, imos a aceptarnos, probablemente estando de acordo con moitas, pero pola responsabilidade de saber que non se van poder levar a cabo. Neste caso en concreto, bueno, o Concello algo fixemos naquele entorno, restaurouse e rehabilitouse un lavadoiro que estaba en condicións lamentables con unha placa de, todos recordamos, non? Unha placa de formigón ali, que aquilo era terrible, e foi arranxado xa no seu momento polo Concello. E é certo que nós estamos contribuindo de alguna maneira, non? A que, bueno, durante algúns veces o ano aquilo se limpie e se poña pois nunhas condicións lamentables. Por lo tanto, non estamos de acordo que é un lugar que debemos recuperar entre todos. Tamén é certo que, como vos sabedes, ademais, pediuse a Diputación cal sería a mellor forma, non, para que nos fixera un informe para saber cal sería a mellor forma de actuar neste caso, porque, como ben dicíades, bueno, vos decides cada comunidade de montes, nós temos as nosas lutas que eso sexa da comunidade de Montesolo, non? De feito, ali arreglouse por un propietario particular. E, por lo tanto, eu entendo que ali, ademais de que probablemente teña a comunidade de Montes, haxa máis propietarios particulares e o que é peor, non? O que é máis complexo, non? Que haberá dereitos pois para que tiñan sobre os muiños probablemente, non? E, polo tanto, como ben vos dicíades, é unha cuestión complexa, pero que é unha cuestión que se pode facer e que hai que facer a través de, como dice o informe que solicitamos á Diputación, pois a través de haberá que facelo a través dunha expropiación. E, efectivamente, pois eso será o que haxa que facer no futuro e que está encima da mesa, por tanto non teño moito máis que aportar a esta cuestión, verdad?
3 minutos, non? Por favor. Sí. A ver, non sei que non nos deixa de resultar chamativo, non? É dicir, a ver, por unha banda, o absurdo do posicionamento da abstención. É dicir, se hai unha abstención do Grupo PP, a iniciativa apróbase. Por lo tanto, está dicindo, abstémonos porque se vai aprobar, pero non imos facer. Nos está trasladando isto, pois, con todos os respetos, pero políticamente un exercicio de cinismo que a veciñanza creemos que non merece. Entón, hai dúas cuestións. Claro, pero que ademais cando se nos di que non se vai a levar adiante esta actuación, porque claro, como estamos bueno, no ano que ven vai haber eleccións e non vai a ser posible comprometerse cos prazos nin coas dotacións económicas, claro, pero que resulta que esta iniciativa aprobouse no ano 2019. 2019, reivindicouse antes, pero está aprobada por unanimidade no ano 2019. E agora o gran argumento do grupo de goberno é que di que non dá tempo cos prazos e coas dotacións económicas. A ver, eu con todos os respetos, para nós isto parecenos un insulto á veciñanza. É dicir, non é de recibo, é unha contradición de libro que está evidenciando este alcalde e, dende logo, entendemos que a veciñanza non merece iso. Cando falamos de actuación, que fan? Home, fanse desbroces nos camiños. Home, menos mal. Menos mal que non deixamos que as silveiras devoren aquelas rutas e que non se poida nin acceder. Pero o que nós estamos a falar, este problema da propiedade, haino en Soutomaior, haino en Daión, haino no espazo no conxunto etnográfico e haino en todos os concellos do mundo que teñen muiños, porque esta era unha fórmula tradicional de xestionar os recursos e de xestionar que era os muiños, polo tanto pasa en todos lados. En todos lados se poñen en valor, se restauran, se reforman e aquí, pois, dice que a gran actuación que se fixo foi unha reforma dun lavadeiro que, por certo, o deseño, a execución, o deseño, pois en ocasións, en algúns outros, deixa moito que desexar no que ten a ver co respeto ao patrimonio. As actuacións que ali se fan. Polo tanto, nós, aquí o que queremos insistir é unha cuestión. O espazo, a contorna, sí que é da comunidade de Montes. A ubicación dos propios muiños, certamente, hai algúns que son de propiedades, pero a contorna na que están ubicados, o espazo, polo que transcorre a Quenlla, polo que están pois o conxunto dos muiños e da comunidade de Montes que levan demandando e solicitando que se recuperen. Por lo tanto, as excusas de mal pagador que se están dando cando no ano 2019 se di que non se van a recuperar, eu creo que non son, bueno, pois algo que esa veciñanza merece. Nos, dende logo, entendemos que a recuperación do valor que implica para o noso concello este conxunto etnográfico é algo irrenunciable e, dende logo, que non tiña dúbida este goberno que se non se fai agora, no goberno actual, farase se temos ocasión de gobernar. Mais nada, e moitas gracias. Pois ben. Votamos. Sí, sí. A nosa xa foi a moción punto 3 é a moción sobre o BNG dice o incumprimento do grupo de goberno dos compromisos acadados en favor do barrio de Aranza. Bueno, o ano pasado, no mes de novembro, trouxemos unha iniciativa aquí consensuada con parte da veciñanza de Aranza de varias problemáticas que eran de sobra coñecidas e que son completamente obxectivas. Nós tamén entendemos que moitas desas problemáticas eran, bueno, difíciles de solucionar no curto prazo, como podían ser os accesos dos equipos de emerxencia a determinadas zonas, pero sí que pedíamos que se fixese un estudo ao respecto. A día de hoxe nada se sabe de dito estudo. Pedíamos que se mellorase o acceso tamén pola pasarela, que se falase co Concello de Ponte Caldelas e coa Comunidade de Montes de Silvoso. Non sabemos a día de hoxe se falou ou non, que se sabemos que pasou outro verán. Seguiron existindo estas problemáticas, pasamos un verán, que hubo moitas problemáticas tamén de incendios. Gracias a Dios non chegaron ao barrio de Aranza, que xa tiveron que ver no 2016 como correron un grave perigo. E nada se fixo ao respecto. A situación do barrio, lonxe de mellorar, empeorou. E a día de hoxe, se baixas a Aranza, onde quedaba a pasarela de madeira, antes quedaban os restos, agora o único que queda é broza, nun nivel tremendo, cando a xente baixa sistematicamente por ali, o acceso ao muiño de arriba, o muiño de Teresa, está nun estado lamentable, con caídas. Hai 2 anos miramos como que hai unha persona
e se tivo que desplazar 2 kilómetros para chegar ata onde estaban os equipos de emerxencia e nada se fixo para solucionar esa problemática. As beirarrúas siguen nun estado tremendamente cobertos de maleza, o que pode supor a caída de calquer coche, e o que é peor é que, falando antes dos incendios e dos accesos de emerxencia, e a día de hoxe, se sube hacia a Cabadiña, podemos ver primeiramente, unha vez que collemos o cruce da Aranciña hacia arriba, un muro completamente caído no chan con uns plásticos de protección civil, como se iso fixera que os coches os atravesaran, pero despois, xa durante meses, miramos eucaliptos na carretera caídos, sostidos única e exclusivamente polo tendido eléctrico. Nos parece, non podes ir a miralo, pon a miralo hai 2 semanas, pon a miralo onte, eu pensei que igual presentando unha moción de Aranza como o grupo de goberno funciona así, igual irían ali a resolver os problemas, nin iso se pasaron. Logo, xa, para rematar, non teño moi controlado na toma dos tempos, a chegada ao barrio é desoladora. Nos chegamos, logo de ver a pasarela de madeira ali tirada, chegamos a ponte, miramos como faltan vallas, como os adoquíns do lado do Soutomaior están completamente desaparecidos, miramos un colector de basura nun estado deplorable, roto por todos lados, logo se seguimos hacia o chiringuito, miramos todo cheo de basura, podíamos parar incluso ali a ver a televisión porque hai unha ali tirada, leva ali mesas, leva ali todo o verán, se esa imaxe que queremos que os turistas que veñen ao Concello de Soutomaior, a pesar do goberno, se leven, pois bastante triste. Se queremos que a veciñanza de Aranza siga sufrindo verán tras verán o medo de que veñan uns incendios, porque os equipos de emerxencia non poden acceder e teñen os eucaliptos en riba da casa, xa digo, moitos deles a día de hoxe incluso sostidos polo tendido eléctrico. Vale, podo aportar documentos gráficos, se queredes, pois se isto que lles espera aos veciños de Aranza, pois, e ademais, se como ben dixo o equipo de goberno, van se abster polos plazos que veñen eleccións non se vai a facer, se que van a ter que soportar outro verán así, bueno, os pobres. Gracias, Diego. Nós tamén escoitamos veciñanza de Aranza, tamén nos escoitamos, que é un plantexamento catastrófico, non? Do barrio, parece que eu estuve en ali, bueno, esta semana 2 veces, me parece, e, bueno, de vez en cuando tamén vou por ali igual que vas ti, non? E decides aquí en opción que correcto mantenimento da estrada a Ermida. Eu pasei por ali pola estrada da Ermida, non topei ni un solo bache, verdad? O roce de limpieza das distintas cunetas, eu creo que limpiouse todo o barrio como en todos os barrios do Concello, que se fai durante todos os brans, que todo sigue igual, que a veciñanza foi desoída. Eu creo que durante estes tempos se fixeron cousas. Non podo discutir se hai un eucalipto tirado encima dun... Normalmente a xente suelen chamar e suelense quitar cando algún eucalipto, algún pino, alguna pois ten perigo, se suelen cortar normalmente. Non teremos notificación dese eucalipto, pero non te preocupes que se realmente hai algún perigo será retirada, non? Se levaron a cabo ali algunhas actuacións que ti conoces ben como a min, aquelas escaleras de xica que comunican dúas partes importantes do barrio, pois foron arranxadas para que puderan ser transitadas. A cachopa onde están o inicio das casas, pois sabes que tamén foron arranxadas a petición daqueles veciños, e despois, o resto se saneou, non? Hasta as carballas. Cambiaron, ten luminarias, non? Nos últimos tempos ali, puxeron luminarias e é certo que se ten falado con algunha xente dali polo tema dos camiños. É certo, e hai xente que pode dar constancia dela, e que se estuveron vendo cousas para poder arranxar esa problemática que efectivamente existe en Aranza, non?
Eu sigo dicindo que por suposto que vamos a seguir traballando por ese barrio e por todos os barrios do noso concello, chámese Aranza, chámese Moreira, chámese Alxán, chámese como se chame, e polo tanto creemos que se irán facendo cousas, e creo que en Aranza se levan feito bastantes cousas, por non dicir moitas. Que topemos unha cuneta sin desbrozar, pode ser, non che vou a negar que vayamos a un sitio que hai un camiño sin desbrozar en algún punto concreto, pero que son os viales principais, todos foron desbrozados, todos foron, incluso ese que do que fala, desde da Ermida e tal. Por lo tanto, eu creo que se está dando un tratamento pois como a todos os barrios do concello e, por lo tanto, bueno, temos visións distintas probablemente do que necesita cada barrio e podemos coincidir incluso en algunhas, suposto. Para comenzar, estou de acordo co alcalde en que se está dando o tratamento que se está dando ao resto dos barrios do concello, o do absoluto abandono, o tratamento que se está dando. Por falar das obras que mencionaba o alcalde, bueno, non vamos a obviar o formigonado da Cachopa, unha ponte tan preciosa que lle pasamos un formigón por enriba. Pero bueno, escaleras de Xica. As escaleras de Xica, bueno, ahora os equipos de emergencia siguen sen poder acceder, pero os vecinos poderán baixar por unhas escaleras, poderán baixalos nas camillas, poderán baixalos no que faga falta a costas, pero os equipos de emergencia non hacen. Os bombeiros subirán tamén por ali para ir a apagar os lumes. O mantemento axitado das cunetas, home, se por mantemento axitado das cunetas entendemos toda a basura que está tirada, nada máis, cedemos ao barrio, vale? Se por mantemento entendemos que non fai falta nin sequera chegarse ao Coutiño, xa simplemente accedemos ao barrio, xa se o mantemento das cunetas, vale, amigos, Estrada de Ermida, bueno, digamos, de que foi hai pouco, foi en verán, consello que vaya no inverno, pero vaya despacio, teña cuidado. Eu fui na moto e aquí le parece unha carrera de obstáculos, un nivel de perigo, vamos, tremendo. Eucaliptos, o malo xa non é que nun momento puntual estén en riba do tendido eléctrico, o malo é que poden caer en riba do tendido eléctrico como podían caer en riba das casas, como poderían caer nun momento de incendios, en momentos que xa miramos caóticos no barrio sin que os equipos de emergencia poderan acceder. E logo, xa, para rematar, plantexamento catastrófico que fau eu, plantexamento catastrófico que fan unha veciñanza de Aranza. Plantexamento catastrófico que é algo objetivo que se pode acceder. Vale, porque a verse, ao final vai a ser que cando a Protección Civil di que os accesos eran tremendos, describen un operativo tremendo para desaparecer unha persona durante 2 kilómetros polo estado, tanto da zona de acceso ao baño como o estado que hai dende o Coutiño hacia onde están as pozas. A Protección Civil minte. Cando o concelleiro do bloque trae documentación gráfica, o concelleiro do bloque minte. Cando a veciñanza de Aranza di ao estado do barrio, di que non poden acceder cinco os equipos de emerxencia que se teñen que desplazar dende Aranciño ao Coutiño, que son casi 2 kilómetros, pois tamén minte. Aquí o único que ten razón, os únicos fan mellores son o alcalde que fan unhas escaleras ou que non está tan peligroso. E, bueno, ni siquiera mencionou o estado da ponte que accede ao barrio, O estado da ponte que accede ao barrio, o que lle falta a metade da baranda. A metade da baranda falta completamente os ferros, faltan os adoquíns, nada máis. Non, que se queren enseñar os documentos gráficos, vaya por ali. Eu non dudo que vostede vaya moito ao barrio de Aranza, non o dubido, que si dubido que se fixe un pouco máis, e xa lle digo, acceda, mire, así como mira, nada máis chegar á dereita, pasarela de Madeira, non, perdón, baranda de Madeira, fora, caída. Sabes de que concello é eso, non? De que concello son os adoquíns posteriores que faltan? A baranda de Madeira, sabes de que concello é, non? Os adoquíns posteriores que faltan. A ponte nosa. Vale. Sí. A quen lle faltan un montón as vallas, a quen lle faltan os adoquíns, e o contenedor... A baranda de Madeira... E o contenedor non... O contenedor o contenedor posterior nun estado completamente de abandono, coa tapa xirada, completamente roto, todo pintado, tamén supoño que será de outro concello, só que está do noso lado. Non, ten máis que decir, xa hai cousas que... Disculpa por... No, disculpa. A primeira vez... Disculpa. Iremos entrando na dinámica nestes que nos quedan, non? Non, porque a verdade que non tiña que haber dito nada. Pero eu non dixen que mentiras en ningún momento, Eu esa palabra non a escoitei aquí, non dixen que... Eu creo que tampouco é dúplica, non? Quer dizer, eu creo que non dixen que... Eu non dixen que ti mentiras, eu non sei se alguén escoitou aquí, dilo ti. Eu non dixen que mentiras, nin que deixaras
a veces non fai falta mentir, para non dicir toda a verdad. Pero que haya un contenedor en mal estado, si non xo vou a negar, pero é que pode haber en Aranza e pode haber en calquer sitio de calquer concello, quer dizer, eso é que non, se está mal non vou a negar que este mal, pois arranxarémolo, vale, é un problema para ter en conta. Hombre, nós normalmente pasa que hai puntos en concreto e además se repite moitas veces, hai puntos deles é ese, da entrada do barrio de Aranza, que é un sitio moi fácil de depositar lavadoras, de depositar colchóns, de depositar, que ás veces, bueno, pues ao mellor tardase máis do necesario en tiralos. Trataremos de que eso non siga pasando, pero non é que leven ali un ano porque os contenedores, non, é que cada semana nos aparecen, hai certos puntos do concello en que eso pasa e un deles efectivamente, pero bueno, en todo caso é un problema subsanable e que trataremos de subsanar. Para rematar, igual tiveramos o punto limpo como tiveramos que ter, non pasabais tamén na Aranza nin no resto puntos do concello, tamén me refiro a contenedor, nos vamos a unha casuística concreta, pequena, para obviar a problemática xeral no barrio, pois vaya por Dios. Nos seguimos insistindo e instando o grupo de goberno a que cumpla o acordo plenario acadado o ano pasado, sobre todo no que ten que ver con resolver os problemas de acceso dos equipos de emerxencia. Non vai a ser que nos teñamos que ver como nos tivemos que ver por desgracia no ano 2016 e teñamos que lamentar males maiores. O voto é voto favorable. Sí. A abstención, como decíamos ao principio. Pasamos ao punto 4, que é a accesibilidade e as barreiras arquitectónicas no concello. O que é un do BNG tamén. Ben, pois un pouquiño estamos na mesma casuística que estábamos a falar coas outras dúas iniciativas. Van 3 iniciativas neste pleno. A primeira respecto da recuperación dos miños de Dallón do ano 2019, na que o Partido Popular non fixo nada. A seguinte iniciativa que acaba de traer aquí o noso compañeiro Diego Moreira a respecto da situación do barrio de Aranza, tamén aprobada por unanimidade neste pleno. O goberno local do Partido Popular non fixo nada e agora pois traemos unha nova iniciativa que tamén se abordou neste pleno en máis dunha ocasión, en a que tristemente temos que ver que non só o Partido Popular non levou adiante as actuacións que se demandaban, senón que en moitas ocasións empeorouse para con moito o estado da mobilidade no noso concello. E o que aquí estamos a trasladar é algo que creo que ten que ter 2 eixos. A primeira, a mobilidade, o modelo urbano como elemento de vertebración, de dinamismo e de futuro para o noso concello, pero despois algo que nos consideramos que é máis importante, aínda se cadra, que é o dereito de toda persoa, independentemente da súa condición, das súas posibilidades de mobilidade, da súa idade, de se teñen nenos cativos ou non, a desplazarse polo concello cun mínimo de seguridade, cun un mínimo de posibilidades para desenvolver os seus proxectos de vida. E isto é algo que non se pode facer nos centros urbanos do Concello de Soutomaior. Xa non falamos de algúns casos do rural, entendemos que hai maiores dificultades, pero o exemplo que ven trasladar o noso compañero na iniciativa anterior respecto ao barrio Aranza. Pero a nós, falando con algunhas persoas que sofren, que padecen as circunstancias da mobilidade, pois neste concello, o que nos dicían é: eu creo que se vai abordar isto, o que deberíades facer, como se fai en moitos lugares, en moitos concellos, é ir aos Sergas, coller unhas cadeiras de rodas e toda a corporación darnos un paseo por Arcade en cadeiras de rodas para que vexamos que é o que vive cada día unha persoa con mobilidade reducida neste concello. Eu quero trasladar esta proposta porque creemos que é algo que se non se percibe polo goberno a priori, pois teremos que facer porque se viva, máis o que traslada calquera persoa con mobilidade reducida,
ou o que traslada calquera nai, calquera pai que leve un carriño de bebés polo concello, o que traslada calquera persoa maior cando ve o estado das beirarrúas, o estado e a estrutura das beirarrúas que temos, sobre todo nos núcleos urbanos do noso concello, pois é que dunha violencia estrutural os centros urbanos de Soutomaior, pois, absolutamente terrible. Digo violencia estrutural e efectos de mobilidade porque é unha terminoloxía que se adoita empregar cando existen dificultades para que estas persoas poidan levar adiante o que para cuestións como non simplemente pois son incómodas, para eles imposibilitan a súa dinámica de vida, a súa vida diaria. Polo tanto, nós entendemos que isto que se abordou é inasumible. Hai carencias que son estruturais absolutamente. Aquí que teñamos un concello pensado para os coches e no que os peóns teñen que estar por beirarrúas diminutas é algo que vimos arrastrando. Bueno, o modelo que defende este grupo de goberno e que implementou e que, por exemplo, no centro urbano de Arcade pois ten unhas consecuencias terribles, pero que ademais temos que ver como hai beirarrúas de metro e medio de ancho que imposibilitan pois que exista o mínimo de dinamismo que requiren os tempos actuais sen que se leven adiante pois actuacións estruturais, serias e con alternativas que son necesarias e que, ademais, eu estou absolutamente convencido que son inevitables. É dicir, o futuro deste concello vai pasar por aí. Xa deberíamos estar neste tipo de iniciativas e o que nos está pasando é que simplemente vamos pues, atrás, outra vez levando no vagón de cola e coas consecuencias que iso ten para as persoas con mobilidade reducida, mas tamén para o dinamismo, para a economía e para o comercio local do noso concello. Nós, polo tanto, o que vimos a demandar é dúas cuestións fundamentais. A primeira, no inmediato, arranxo de beirarrúas xa, porque hai estados, hai adoquíns que están nun estado lamentable. E se queres, despois, trasladamos algúns puntos concretos. E despois, un estudo para levar adiante un modelo de mobilidade que sexa acorde aos tempos nos que vivimos e que sexan acorde ao desenvolvemento potencial que ten o noso concello. Muy bien, estamos clavando. Bueno, está claro que es un problema que atañe bueno, pues a este concello, a todos os concellos y un problema xeralizado que todos creo que debemos estar muy concienciados, ¿no? Muy sensibilizados. Creo que non somos alleos ao que está pasando no noso concello e, bueno, tratamos de a toda agora, ¿no? De facer algunhas actuacións que minimizaran, ese impacto, ¿no? Bueno, por poñer algúns exemplos que todos coñecemos, non? Pues eu creo que o acceso a todos os edificios municipais neste momento pois son accesibles, non? Bueno, non hai moito, colocamos o ascensor na biblioteca, colocamos o ascensor aquí no concello tamén, bueno, nas novas obras que se fixeron pois tanto en toda a zona de Rosalía Castro como de Tal Río, como no Peirao, como na Feira, digamos, todas as novas obras que se foron facendo, pois se tuvo moi en conta esta dificultade, e polo tanto eu creo que non somos alleos ao que está pasando pois na sociedade actual, na que por sorte pois cada vez máis persoas teñen acceso á mobilidade mediante as cadeiras, non? Que antes pois eran digo as cadeiras de forma individual, sin ter que ser acompañados, non? Isto cada vez son máis e iso a veces pois incluso dificulta máis, non? O cual creo que temos que ter moito máis sensibles e ademais se ve dunha forma diaria, non? Xa digo, levamos feito cousas
levamos rebaixado algunhas aceras onde así é posible e noutras que, bueno, que non é posible e habrá que tomar outro tipo de medidas, non? Tamén é certo que unha das peores que temos neste momento é a estrada de Soutomaior e é unha carretera que hombre, que estamos pelexando coa Diputación precisamente para que poidamos pois arranxala. Parece ser que viñeron bueno, pues nesta semana e na semana anterior aí a vela e esperemos que algo fagan, pero incluso en algunha reunión co diputado encargado do tema, pois eu transmitinlle este problema e estamos á espera de que se tome algunha medida, pero non é só nesa estrada tamén, esa estrada que empeza na de Pierres e acaba, como sabedes, na rotonda do pabellón. Bueno, hai problemas tamén na da Xunta, é dicir, hai problemas en distintas carreteras que neste momento non son competencia do noso Concello, pero que nós estamos e actuamos algunha vez de forma que para disminuir eses problemas que está habendo. E polo tanto, pois somos conscientes de que efectivamente hai que seguir traballando neste eido. De feito, como digo, levamos traballando e levamos feito cousas, eu creo que importantes, e que todo o que fagamos a prol de toda esta veciñanza con problemas de mobilidade, pois será benvido. Non temos ningún problema en que isto sexa así e que sigamos entre todos traballando para que as dificultades cada vez que sean menores. Eu que non tallo, non do meu abraio. É dicir, aquí temos un grupo de goberno que ante problemas de mobilidade que afectan a vida diaria das persoas con mobilidade reducida, das persoas que traen carriños e ao dinamismo e a propia estrutura e a mobilidade no Concello, o que nos di este alcalde que hai problemas, como se aquí nos últimos 27 anos pois non houvese ninguén ao volante, e que tamén é algo que pasa en moitos sitios. É dicir, que hai problemas en algúns puntos, vémolo e por iso traemos aquí estas iniciativas, pero que debe dicir un alcalde, creo eu, é non que hai problemas, senón que solucións propón. E iso é o que denotamos que falta, non? Nesta intervención. Entón, claro, se as solucións que nos ven a propoñer este grupo de goberno é a do mal de moitos, pois temos un problema. Temos un problema porque estamos en outros sitios, pero claro, é que ni iso, porque Dios seguimos a hacer aquí hubo, quero lembrar con a Asociación Aspavi hai uns anos unha intervención na que se pedían diversas actuacións para favorecer a mobilidade non só a xente de cadeira, senón persoas que tiñan, bueno, pues outro tipo de problemas. Que iniciativas se levaron adiante? Os cegos, etcétera, ces edificios. Hubo un acordo que se firmou e saiu na prensa. Cero. Non se fixo nada. Pero claro, seguimos despois tamén ao que ten que ver, claro, as actuacións que propuxo o propio alcalde, Rosalía de Castro. É que en Rosalía de Castro hai varios puntos nos que non pasa un carriño polo outro. Ten que baixar a xente a ver a rúa. E que despois poñemos exemplo de Talo Río. O firme de Talo Río, que é algo que está superando en 20 minutos, que implica por unha persoa que tiña que levar cadeira de roda, empuxando nos días de choiva. No Peirao, un parque infantil convertido nunha rotonda, con coches ao redor, un aparcamento nun lado, a estrada polo outro, cando aí no seu momento demandamos plataforma única e limitacións de penalidade. O goberno non quixo facer caso. E claro, xa cando falamos despois da estrada de Soutomaior, que sabe perfectamente, porque ademais hai un informe que obra máis do goberno neste Concello que di que as actuacións nas beirarrúas de tramos urbanos corresponden, bueno, pues o informe dos técnicos da Deputación, será que tamén minten, non? Que lles corresponden aos concellos, os tramos urbanos, que están ali. Por lo tanto, está perfecto, non? Se entendemos que debe haber acordos con todo tipo de administracións. Pero claro, o acceso ao Ponte Sampaio como está? Porque se hai un lugar alarmante neste Concello,
En as rúas no acceso a Ponte Sampaio, que esa estrada creo que non é da Deputación. Entonces, claro, está moi ben o cousa esta da palla e a viga, non? É dicir, cando non se os sitios que son de circunstancias absolutamente dramáticas, pois que non se mencionen. En todo caso, a nosa proposta é que nos dá igual se é da Deputación, se é da Xunta, se é municipal. A obriga dun goberno é levar adiante as iniciativas con todas as administracións para que estas persoas non padezan esta situación e para que estes problemas se resolvan. Non debías estar atento cando dixen que había estado da Diputación e tamén da Xunta. Xa, non. Digo que, porque dixen as dúas, alguna da Xunta tamén. E dices que falas dos técnicos da Diputación. Eu fagolle caso a técnica municipal, a secretaria municipal que nos dio o contrario. Entonces, bueno, eu, de momento, fagolle caso aos informes da nosa secretaria que di que, efectivamente, eso ten o que facer a Diputación. E así lle foi contestado a Diputación Provincial. Pero, independientemente deso, que eso non é o que nos trae aquí, se son máis listos os técnicos da Diputación ou os que temos no Concello, o importante é que, eu creo que, efectivamente, eu xa dixen, eu fixen un relato, non botei balóns fora de outros concellos, non, fixen un relato que é evidente, que efectivamente hai problemas aquí e en outros sitios, en moitos sitios, e creo que todos os outros sitios e os de aquí temos que arranxar e tratar de solucionar. E nós vamos a seguir tratando de solucionar todos os que estén na nosa mão. E, polo tanto, ese é o noso compromiso. Sempre foi. É que sempre, creo que se levan feito moitas actuacións en ese campo. Creo que se levan feito actuacións e, por suposto, hai que facer moitas máis, hasta que non haxa ninguna que facer, que será difícil, porque algunhas é moi difícil buscar de solución. Pero, bueno, en todo caso, habrá que minimizar o impacto que iso poida ter sobre a veciñanza do noso concello. E a verdade é que, de verdade, que non teño moito máis que dicir que seguiremos traballando a prol de que non sexa un problema para a xente que ten a mobilidade reducida e que necesita, pois, unha mobilidade axeitada. Ben, así aspectos de resumo da última quenda. Claro, diz que se fai caso aos técnicos, home, depende. Algunhas veces sí, outras non. Aquí fixe caso, por exemplo, dice que se prioriza o que di a Secretaria Municipal a respecto ao que din os técnicos da Deputación, outra vez priorizábase o que decía respecto da interventora, é dicir, aquí houve técnicos que dixeron cuestións absolutamente opostas, bueno, o alcalde escolle en función do que el considera, nos aí non nos metemos. En todo caso, claro que hai problemas en moitos sitios. A nosa que nos preocupa é que en Soutomaior sexamos os últimos, unha vez máis, en un elemento máis. Iso que nos preocupa. E non é que o diga o BNG, que sexamos os últimos. É que o din os datos do propio Concello. Esta iniciativa, nos mesmos termos, xa se trouxo aquí, xa se aprobou, e eu creo que vai ser un exercicio ben interesante correxir o que se dixo naquel entón, cotexar, perdón, o que se dixo naquel entón e ver o que se di hoxe. O mesmo. O mesmo rato hai que seguir facendo, sabemos que hai problemas, hai que tirar para diante. Claro, o problema é que despois as actuacións non se fan. Por lo tanto, compromiso son amores, como di a cuestión. Aquí o que queremos é feitos. E insistimos, un alcalde non ten que vir a un pleno a relatar problemas. Un alcalde debe vir aquí a propoñer solucións. Mágoa que este alcalde non o faga. No, é que din solución. É que non tes a palabra. Sí, o alcalde sí. No, perdón. Sí, perdón. Para chamar a orde ou a... No, o alcalde no. O alcalde ten que el poder... O alcalde sí, aquí é máis en todos os... Aquí e en Roma, sí. Ah, pues ben. Sí. Diego sabe, conoce o reglamento. Diego conoce o reglamento. Non, é que iso non é así, non pon iso no reglamento. Podes chamar a orde ou a cuestión. Estás equivocado, non? Bueno, pois iso que pon nas leis no ROF. Ese foi precisamente o informe que pedimos á Diputación. Sí. E por eso me Diego si digo o contrario. E si é certo que estou dicindo. É verdade, sí, verdade. Entonces, valen os informes da Diputación ou non? Aclaremos. Valen os informes da Diputación ou non?
Vale, claro. No, dentro digo eu, Digo eu. Claro. No, pero vamos a ver. A veces no. A veces sí, no, pero que neste caso coincidían o da Diputación co da Secretaria. Claro, se non coincidirían a mí valdría o da Secretaria. Claro, lógicamente. No, o único que quero dicir, que eu non vim aquí a decir que había que arranxar, non. Estuve dicindo unha serie de sitios onde xa está arranxado, xa están arranxados e onde xa se traballou. Porque quero dicir que non estamos a facer, a ver se facemos, no. Dixenche unha serie de sitios que están aí e xa está. Eu non quero nada máis, quero dicir, non vin a facer un relato do que se pode facer, non vin a facer un relato do que xa fixemos e, por suposto, queda moito que facer, moitísimo. Este é un tema dos que nunca se acaba. Nunca se acaba. Sempre habrá cousas pendientes. Eso, seguro. Bueno, vamos pasar, entonces, a votación. Sí. A votación. Por favor. Tenemos proposta de... Bueno, punto quinto, non? Se non me equivoco, a ver, teño... Está aquí. Bueno, pasamos ao punto quinto, que é delegación na Diputación Provincial de Pontevedra, no oral neste caso, das facultades de comprobación e inspección, así como a liquidación e recadación resultantes da mesma de diversos tributos municipais. Bueno, trátase de que, como di o título, non, de delegar na Diputación a inspección das declaracións, autoliquidación e liquidacións, pues tasas por tendidos, tuberías, galerías, de enerxía eléctrica, auga, gas ou calquer outro fluido, incluídos os postes para liñas, cables, palomillos. Bueno, isto é unha tasa que xa se está cobrando neste momento, por suposto, pero que pensamos que a través da Diputación e cos seus os medios que teñen para, sobre todo para as inspeccións, que é o que nos falta a nós, pódese facer unha mellor recaudación e, por tanto, pois vamos a delegar neles esta recaudación desta tasa e sería a emisión, recaudación e revisión das liquidacións resultantes do que as compañías eléctricas, sobre todo telefónicas, nos din que recaudan, non? Nos queremos, ademais do que nos din que recaudan e que nos teñen que pagar un porcentaxe do 1% sobre a súa facturación, queremos saber se esas liquidacións que eles nos fan voluntariamente son as axeitadas, e é aí onde a Diputación ten maiores medios, o oral en concreto, para poder chegar a máis en profundidade e poder facer probablemente mellores recadacións. Bueno, parafraseando o que dicía antes o señor alcalde, que é a creación do relato en Soutomaior, e que dende o 2015 que eu levo vindo a estes plenos non se aprobou ningún orzamento en tempo, cos requerimentos que foron chegando sistemáticamente do Consello de Contas, incumplíanse sistemáticamente as regras fiscais hasta que foron suspendidas, o mecanismo que se levaba o control e fiscalización por parte de intervención. Estábamos caídos sistemáticamente na improvisación, falando con reparos informativos de maneira continuada, que se iban levantando nos plenos, gobernando a golpe de modificación orzamentaria. Entonces, en todas as contas xerais, así como os informes que chegaban de intervención, se dicía que non se podía facer un correcto traballo pola falta de personal para levar correctamente o control e fiscalización, ademais dos incumplimentos sistemáticos da nova lei de contratos do sector público. Eu digo nova porque aquí sigue se incumplindo ainda que a norma sexa do 2017. Con este relato e este panorama, pois nós non podemos estar máis que de acordo en prestar de traballo, en axilizar o traballo dos técnicos municipais e, por lo tanto, estamos a favor de delegar a recadación destes tributos, así como a fiscalización deles no horario. Moi ben, creo que o relato non é exacto, pero en todo caso non o compartimos. Entón. Podes a favor, non? Moi ben. O sexto é aprobación definitiva, alta e cambio de denominación de vías municipais. Bueno, xa vou aquí a plena aprobación inicial. Como sabedes, tratas de regularizar unha situación que era
anómala, non? E de manter eses nomes que xa existían e que no INE non estaban dados de alta, e creo que a mellor maneira de manter eses nomes pois nas rúas que tiñan efectivamente xa a placa posta no seu día e que non se estaban tendo en conta, e é para regularizar dunha vez por todas este tipo de situación, non? Eu creo que, bueno, está ben sempre manter os nombres das calles, sobre todo cando se trata de calles que fan referencia ao lugar, e eu creo que é unha forma tamén de manter un pouco a toponimia existente de algúns sitios que probablemente se poidan perder se non quedan reflexados aí no INE, non? Por tanto, bueno, hubo cinco foron notificados, eu creo que todos os que non se puderon foi a través do boletín, e hubo 5 alegacións no que, bueno, basicamente dicían que se lle podía causar algún trastorno, cambio de, bueno, este tipo de cousas nos que, bueno, o Concello incluso se compromete a, bueno, os padróns se van a cambiar de forma automática, e todo o que sea en relación co oral tamén se vai a facerse desde o Concello, cual, bueno, digamos, o problema para os que poida cambiar a numeración ou o nome será menor, ¿no? Pero en todo caso hai que facelo algunha vez e pensamos que xa toca. Ben, a nós, aquí isto último é o centro de debate a respecto da nomenclatura e do respecto polos topónimos nada que dicir. Iso é o que está recomendando todos os organismos. Ademais, que nós que somos un país con unha riqueza toponímica como a que temos, pois lóxicamente que menos que preservala e coidala. En todo caso, aquí o que nos ocupa, o que nos preocupa é a xestión disto. A primeira parte sería que isto eu discrepo co alcalde en que sexa un trastorno menor, non é un cambio de enderezo, a veces ainda que sexa unha cuestión mínima, un número, pois é un trastorno importantísimo, porque iso ten implicacións, ten que ver cos tributos municipais, as xestións en relación co Concello, pero teñen implicacións en todas as ordes da vida. Dende o enderezo do banco, dende tráfico, dende documento de identidade e todas e cada unha daqueles espazos nos que temos os nosos registros que implican ser actualizados. Polo tanto, nos, bueno, lóxicamente no que ten a ver cos nomes, nada que decir, só mantemos a posición que tivemos na anterior ocasión, pero sí nos gustaría demandar ao Concello que, sobre todo naqueles casos onde hai xente maior que ten maiores dificultades para iso, pois poña todos os servizos do Concello, os servizos destas persoas para realizar este tipo de trámites, incluso facilitando aqueles trámites que non son estreitamente municipais, porque sí que aí temos queixa de que vai a ser un trastorno para moita xente e sí ten implicacións pois no inmediato e da vida das persoas. Sí, non no que se vai a facer por parte do Concello para tratar de minimizar. Eu sei que, hombre, calquer cambio, por suposto que ten algún tipo de consecuencias. Pero os cambios do inmoble serán comunicados polo Concello ante o INE, o catastro, correos, e serán modificados no padrón municipal, se é o caso, pois tamén no oral, non? É dicir, vamos, todo o que sea o que este da nosa man directamente xa oímos facer, e o que non, e poidamos ayudar, claro que todo tipo dese tipo de bueno, os que precisen da nosa axuda, pois non vamos a escatimar ningún tipo de esforzo, porque tampouco son, bueno, non é todo o Concello, son unha serie limitada de viviendas, e que, por suposto, contarán con toda a colaboración do Concello os que se o necesiten. A ver, nos simplemente por incidir nesto último, porque creemos que é o importante, onde pode haber molestias para a veciñanza. Nos na comisión propuxemos que se habilitase un mecanismo para comunicar a veciñanza cal é este estado, é dicir, e apostar ademais que algo que, como o propio alcalde ven a confirmar, hai un número limitado de veciños afectados, pero case un número limitado de veciños afectados non vai en contra de que o trastorno que podan ter estes veciños pode ser un trastorno a veces importante. Entón,
eu creo que, insistimos, é o propio Concello que lle pedimos é que teña un papel proactivo, que non agarde a que sexan os vecinos que veñan, que se lles comunique isto e que na medida das posibilidades que nas demandas da veciñanza que se habiliten mecanismos para axudar a veciñanza, sobre todo aquela veciñanza que poida ter máis dificultades a solucionar os problemas que se derivan de instancias que en ocasións non son as propias do Concello. Astro y todos esos sitios se van a hacer. Pero ahora se le comunica a cada particular cómo quedó definitivamente el tema. Bueno, el problema es que los particulares no solamente son los residentes, son propietarios, comunidad de propietarios, etcétera, etcétera. Entonces, estamos hablando de aproximadamente unas 500 o 600 notificaciones que se hicieron ahora, con el coste que ello supone. Entonces, en este momento, con la aprobación definitiva, lo que se va a enviar, ya se ha hablado con Viacua, se ha hablado con Telefónica, a nivel de teléfonos fijos, sobre todo, de facturas de ese tipo. Con el oral, por supuesto, todas las tasas, eso ya va a ser automático. Catastro, por supuesto, Padrón. Con bienes inmuebles. Padrón el INE ya está, eso es una cuestión interna nuestra, Padrón e INE. Entonces, la idea que me trasladan los servicios administrativos es que para no volver a notificar otra vez, que una vez hecho nosotros, aprobado definitivamente, hechos todos estos trámites de cambio, no solamente con suministros públicos, sino también en algunos casos con suministros privados, como son correos y Viacua y Telefónica, y Telefónica, correos y Telefónica, que se emita un bando cuando ya esté, ahora se tienen que cerrar aproximadamente unos 10 días en Padrón para hacer todos los cambios, que se emita un bando diciendo que ya están los cambios efectuados y que aquel que necesite para una cuestión concreta, privada, inmediatamente se le emite un volante sin tener que pagar nada ni nada, se le emite un volante. Pero claro, emitir ahora un volante o un certificado como se proponía la comisión y remitírselo por correo a 600 personas afectadas supone un coste y supone un coste de trabajo y un coste metálico. Entonces yo creo que a través de los... Podemos hacer un llamamiento público que el que no necesite, porque no todo el mundo va a necesitar. Yo creo que a través de todo lo que vamos a hacer ya está prácticamente todo cubierto. Si alguno necesita por una cuestión especial, pues para Vodafone o porque yo tengo R o porque yo tengo no sé qué, pues que lo pidan. Claro, nosotros, por ejemplo, Telefónica sí nos lo ha pedido. Si, por ejemplo, R se pone en contacto con el ayuntamiento o Vodafone... Nosotros con ellos, ¿no? Y nosotros con ellos, ahí sí que lo podemos hacer. Por el momento, Telefónica ya se ha puesto en contacto con el ayuntamiento. Viacua, por supuesto. Correos, ya le hemos dicho que al cartero se le va a mandar todos los cambios para que el cartero ya todas las cartas que van al número 8, pues si ahora es número 9, que la entregue al número 9. Eso nos parece, me ha parecido razonable esa propuesta. A nos parece razonable tamén que as cuestións se fagan, bueno, pues, delimitando de algún xeito o posible impacto a aquelas persoas, bueno, pues, que teñen as circunstancias que precisan máis do asesoramento, pero insistimos aquí máis alá do que se faga con empresas con que se adeita a traballar a veciñanza, do que se faga cos entes públicos. Eu creemos que tamén hai cuestións que teñen que ver pues, coas dinámicas e coa documentación persoal das persoas. Entón, o que queremos tamén propoñer e poñer enriba da mesa é que se habiliten formularios, mecanismos, para que toda persoa que teña que cambiar o seu documento de identidade, que teña que actualizar o carné de conducir, que son documentos de carácter persoal, pois tamén poidan facelo, polo menos saiban que aquí hai formularios, hai instancias que lle van a facilitar pois simplemente que chegue o organismo correspondente ou incluso que se poidan tramitar a través da sede electrónica, que moitos destes trámites se poden facer agora así, mais que exista ese documento e que o Concello, obviamente estas cousas non son competencia, moitas das persoas que estamos familiarizados con estes trámites non lle suporá un maior esforzo, pero sí que vai haber persoas que este tipo de trámites custanlle. E, polo tanto, que o Concello amose unha certa sensibilidade e que se anticipe para que non teñan despois que padecer estes problemas, polo menos prestando o asesoramento posible e sendo conscientes que, bueno, que o impacto é o que é e que temos que un pouco buscar o grupo foco nas persoas que poidan ter maiores necesidades. Bien. Unanimidade. O punto 7 é a aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructura e Dotacións para o Centro de Saúde no Concello de Soutomaior. Bueno, pois, como sabedes, isto xa veu, non sei se 2 ou 3 veces aquí ao pleno.
Trátase dun camiño longo que é un pouco desesperante, a verdad. Empezamos con isto pois, o 26 de marzo do ano 21, con a xudicación ao equipo redactor e levamos casi ano e medio con isto, fincar. Todo o engorre que leva o tema dos plazos e das distintas administracións, pois leva que non pudéramos correr máis, non? E, bueno, foron notificados todos os propietarios que abarca P, pois hubo que tamén enviar estos a distintas administracións, a Dirección Xeral de Aviación Civil, a Delegación do Goberno, o Ministerio de Industria e Comercio, a Dirección Xeral de Planificación e Orden Forestal, Augas de Galicia, a Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio, a Diputación de Pontevedra, a Dirección Xeral de Costas e isto a verdade é que é unha carreira de fondo, pero é unha tramitación que non queda máis remedio que facela e hai uns plazos que non nos podemos saltar. Eu creo que fomos o máis áxiles posibles en todo canto pudemos, pero os plazos non os podíamos saltar. Sabedes que se trata dunha parcela de 7.800 metros aproximadamente, na que se pode ter unha ocupación do 20%, co cual podríase ocupar ata 1.400 metros de planta, unha altura máxima de 7 metros. Bueno, sabemos todos a que parcela nos estamos referente de frente ao instituto. E, bueno, o que queremos é inscribila xa no registro da Xunta para poder iniciar as expropiacións de todas estas parcelas e a continuación poñela a disposición da Xunta para que poidesen xa iniciar pois con todos os trámites da construción do novo centro de saúde. Eu creo que isto non ten, pois por nosa parte, a historia, e o único que vemos é poñelo canto antes esta parcela a disposición da Xunta para que poida seguir coa súa tramitación. E iso é o que traemos aquí para a súa aprobación definitiva, que é está informado, por suposto, favorablemente tanto pola secretaria como polo arquitecta municipal, e aprobar definitivamente o Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións para o Centro de Saúde no Concello de Soutomaior, publicar o acordo no Diario Oficial de Galicia, comunicar o acordo da aprobación á Consellería competente en materia urbanística para a súa inscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia e notificar individualmente de novo o acordo pois a todos os titulares catastrais dos terrenos afectados. Que traemos. Ben, nos imos manter o funcionamento que vimos mantendo a respecto do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións do Centro de Saúde, sendo pois conscientes de que a ubicación a nós en ningún momento se nos consensuou. Creemos que había outras opcións, aquí propuxémolas en riba da mesa, volveremos facelos sen ningún problema, e a cuestión é que creemos que este espazo no que se ubica, que unilateralmente, sen ningún tipo de consenso, o goberno local pois determinou pois que tiña problemas. E os dos problemas que tiñan e que se anticiparon aquí podían ser os de accesos, e o de accesos foi o que determinou pois que unha demora que, bueno, que puido ser salvada pois de terse polo menos escoitado, dando menos a intención de chegar a mínimos acordos, non? Entón, a cuestión deste tipo é que deste tipo de actuacións son un trámite administrativo necesario para que se habiliten os espazos no que se poida construir o centro de saúde, máis aquí o que estamos a falar é que o que se dixo en comisión naquel momento é que ese espazo ia sair barata a construción, polos dixos en comisión, polos enganches, pola posibilidade de acceso que tiña a servizos. E finalmente o que creo que podemos xa clarificar, daquela negouse nos 20 veces, pero estou convencida que o tempo dará razón e agora xa empeza a dala, é que o barato sae caro.
porque a elaboración, a construción deses accesos xa estaba en torno aos 160.000 euros e sospeitamos que nos tempos que corren van ser bastante máis. Van ser bastante máis. É certo que probablemente un acordo coa Deputación que se consolide, que se elabore, pero tamén non é menos certo que ese diñeiro podería estarse empregando para outro tipo de actuacións que os veciños non van poder levar adiante. En todo caso, nos repetimos dúas cuestións. Aquí había dúas alternativas, mesmo dentro dese proxecto. A primeira das alternativas era o centro de saúde pegado a Serradero e outra das alternativas alonxado do Aserradero de Pedra. Eu creo que escolleuse non a mellor das opcións dentro do Concello e dentro das dúas posibilidades que ofertaba o PEID tampouco se escolleu a mellor das opcións. Pero, insistimos, foi un acordo único do grupo de goberno, que en ningún momento consensuou con ninguén. Ali o que vai a acontecer é que o lugar no que se ubica o centro de saúde vai ser pegado a 5 metros do Aserradeiro de Pedra. Iso creemos que non vai ser bo nin po Aserradeiro nin po centro de saúde e desde logo entendemos que a outra opción de terse consensuado era unha opción cando menos a priori pois máis interesante. A respecto das prazas de aparcamento no plan de dotacións é que ven perfectamente definido. Ali vai haber unha zona a edificar, zona de aparcamentos e unha zona verde, e na que se contemplan pois ao redor de 30 prazas de aparcamento que se temos en conta que aproximadamente a metade, non chega pero case, van estar destinadas ao aparcamento privado do persoal do centro de saúde. E xa veremos o que mandan, se o hai, porque se o centro do debate, pois van ao final a quedar coas discapacidades tal, con sorte 14, 15 prazas para a xente. Outra cuestión que nos preocupa é que a ocupación da parcela en planta está agotada. Certamente, e aquí sí que temos que recoñecer que nós pensábamos que en principio non se podería facer, e así o trasladamos aquí, unha edificación vertical, é dicir, un novo piso sí que se vai a poder facer porque non ten máis ocupación na parcela e, polo tanto, nós o que queremos trasladar e queremos reivindicar é que se poñan as posibilidades técnicas para que esa edificación se poida levar adiante, é dicir, que se poñan zapatas dimensionadas e pensadas para que se poida facer un piso en riba, porque, lóxicamente, vai ser absolutamente imposible que ese centro medre en planta horizontal. E, polo tanto, nós simplemente queremos manifestar a postura que tivemos sempre. Para nós esa non é a mellor ubicación. Había outras posibilidades, trasladábamolas e trasladarémolas as veces que sexa necesario, e o que é o centro de debate, o que a nós nos importa. A veciñanza de Soutomaior non vai curar con formigón. Se quere ter un centro de saúde, como en outras ocasións se propuxo ampliación dun centro de saúde, benvido sexa. Pero o que a veciñanza de Soutomaior precisa é profesionais sanitarios. Acabar coa vergoña de ter que estar 15 días agardando 15 días para unha cita de atención primaria, agardar coa vergoña de que se peche un consultorio cando se nos di que é algo temporal e que ao final o peche convertese en definitivo, e acabar coa vergoña de que os nosos nenos e nenas, por exemplo, non poidan ter un pediatra, servicio de pediatría no verán. Iso é o que de verdad preocupa a veciñanza. Se despois hai un centro de saúde fantástico, mais o que non imos permitir, o que moito nos tememos, é que novamente estamos ante unha cortina de fume para ocultar o problema real, que non é outro que o desmantelamento da sanidade pública no noso municipio. O que traemos aquí é a aprobación do PEID para a construción do centro de saúde. Podemos debate, bueno, está moi ben tamén, non? Non estamos de acordo, que canto hai falta máis medios profesionais, non? E, polo tanto, bueno, eso será a segunda parte, non? Nos dices que propuxestes outras alternativas, eu debíme perder esa parte que nunca escoitei. De todos xeitos, non tampouco non é unha cuestión que me traumatice, pero dixes que ibas a outras alternativas que posibles, eu non as coitei. Se dentro da parcela
bueno, pois é unha cuestión técnica, que se despois as columnas ou as zapatas, bueno, xa será cando sexa o seu momento e serán os técnicos os que teñan que decidir esa cuestión. Nós o que traemos aquí é a aprobación definitiva do PEIT para que sigamos marcando o ritmo de que Soutomaior poida ter un centro de saúde digno no que poidan haber profesionales traballando e que, por suposto, non imos renunciar a hoste. Este é un debate amplio, diverso, pero hoxe o que toca é a aprobación definitiva do Plan Especial de Dotacións para a próxima construcción do centro de saúde nun lugar que nós pensamos que é o axeitado, nun lugar que, bueno, no que e ainda non topei a nadie que sencillamente que me dixera que era mal sitio. Non, vos sí, pero non. Hai que dir, dadnos esa posibilidade, non, de que non, de momento non topara a ninguén. Entón, bueno, nós estamos contentos co lugar elixido e seguiremos defendendo. É que é unha cuestión xa de unha cuestión máis de se te gusta máis o sitio, se te gusta menos, pero creo que iso non é o importante. O importante é o que estamos a aprobar hoxe, que é a aprobación definitiva deste Plan Especial de Dotacións. Xa non estou nin contabilizando. É unha cuestión que eu creo que é un espazo no que subir un centro de saúde non é cuestión de se te gusta máis ou se gusta menos. Claro. É se é máis dinámico, máis áxil, máis positivo para a veciñanza ou non. É dicir, aquí estamos falando de dereitos das persoas para acceder á sanidade pública, non de se nos gusta máis ou nos gusta menos. Cando decimos de que alternativas propuxemos, claro, é que o problema é que non se escoita. Non se escoita, non se nos chamou a ningún tipo de xuntanza, pero dixémola por activa, por pasiva e por perifrástica, en comisión e en pleno. Nesa beira do instituto, dende a curva de Salgueirón ata Montesiña, calquera das parcelas, salvando o impacto que vai a ter a autoestrada, as cuestións, os lindes de tendidos eléctricos e demais, calquera desas parcelas, moitas delas, por certo, propiedade da Comunidade de Montes, e que ademais eran tamén, como se decía, para a dotación de servizos, sería o lugar idóneo tamén para facer o instituto, porque así, por exemplo, non teríamos gastado 1 millón de euros, creo que máis, en rachar pedra, porque o sitio que se escolleu tamén semellaba que para este grupo de goberno era o idóneo. E despois tivemos que estar dinamitando montañas ali de granito, porque gastando, bueno, enterrando diñeiro ali en dinamita. Por lo tanto, nos seguimos dicindo mesmo, a zona de servizos dotacional para os servizos no Concello de Soutomaior, a nosa que nos parecería máis adecuada polo impacto que ten, pola simbiose que podería ter o propio aparcamento de Salgueirón e pola propia lugar de vertebración que é ese. Non se escoitou, están os vídeos dos plenos, trasladámoslo 18 veces. E o alcalde sigue dicindo que nunca trasladamos. Bueno, pues vale. A cuestión... Cando falamos de que as cuestións destas se vayan a ver no seu momento, de que a posibilidade de que se incremente, é que nós, isto son problemas novos nun debate vello. Porque aquí o alcalde xa dixo exactamente o mesmo cando foi o instituto. Eu lembro pleno do instituto, decía, o instituto está perfectamente dimensionado. Aquí non vai haber problemas de ningún tipo. Bueno, vemos o que está pasando, por certo. No último pleno, o grupo de goberno mentiu a respecto do instituto. Terá que dar resposta a iso, pero mentiu. O alcalde mentiu a respecto dos problemas do instituto. Ou mentiu, ou desde logo abusou un descoñecemento intolerable. E despois, creemos que no que ten a ver co dimensionamento, insistimos. É fundamental que o centro de saúde se dimensione as necesidades da poboación, pero sobre todo o importante, que se dote de médicos, que se dote de atención sanitaria. Porque nós, formigón por formigón, non nos soluciona nada. A nosa veciñanza quere médicos e nos corresponde por cupos, por PICs e por dereito. Polo tanto, se alguén pretende pensar que como nos van a facer un centro de saúde, pois imos a perder o norte do que é a reivindicación e a demanda fundamental da veciñanza, non sabe a que entendiante.
Muy ben. Votamos. A favor. Unanimidade. Muy ben. Vamos ao plan especial de dotacións. Muy ben. Vamos entonces ao punto 8, que é ando perdendo o orden do día. Proposta de festas locais. Festas locais, bueno, xa se enviou a Xunta o día 6 de setembro, cales iban a ser xa unha ratificación, digamos, da proposta que se fixe a Xunta, que é, como sempre, o lunes de Pascua e o 6 cae en domingo, entón pásase ao 7, como sempre. Non hai novedade, non sei que unanimidade. Pasamos reparo número 6 por recoñecemento extrajudicial de crédito. Isto é unha factura do ano 8/11 do 2020 que foi presentada pois este ano e que parece que hai que pagarlas. Entonces, pois hai un reparo feito por tratarse de unha factura entregada fora da súa anualidade. E despois hai un expediente de modificación de crédito por xeración de crédito, que son 6.000 euros da Diputación por fomento da igualdade, prevención da violencia de xénero, e hai 33.930, hai que... Sí, 33.930 que é para a humanización do entorno da fonte de San Benito que é da Diputación tamén. El 11 decretos. El 11 son decretos que supoño que estarán enviados, Diego. Chegaron xa... Ao respecto, non sei se se poden mandar algo antes, así, porque se hai algo que queramos comentar sobre os decretos 20 minutos antes do pleno é difícil de consultar, entón que se teña en conta, vale. Mandar igual o mércores ou coa propia convocatoria do pleno, pois agradecería. Porque antes dábamos no propio pleno, acordado. Trata de ir mellorando, non? Xa. Pasamos a... Non está posto aquí no día, non sei por que non está posto aquí na... no siguiente, sí. Cando o de robo se pregunta. A primeira ten que ver coa situación, a denuncia que está facendo a veciñanza respecto do estado da área de autocaravanas. É un lugar que os propios veciños están a denunciar que está absolutamente fora de control, que de noite, bueno, pues que está vendo incluso, bueno, pues historias bastante turbias, que hai un descontrol a respecto dos accesos, a respecto de cantos vehículos poden estar ali, cale a permanencia, etcétera, e sobre todo que hai en algúns casos conflitos entre algunhas persoas que están ali. Xa non vamos a entrar nas valoracións que se fan nas web especializadas destas áreas de caravana porque deixan o noso concello, vaya, cocu aire, disculpademe a expresión. Entón, nós simplemente, non sei se quere facer como pregunta, pero nós queremos levar adiante como rogo o goberno local, como pregunta primeiro, que medidas ten pensado tomar, pero dende logo, que cando menos efectos de seguridade, de control, porque vamos a ver que cantas prazas hai para autocaravanas? Están pintadas, algunhas. Algunhas. Sí. Pero vemos o que acontece ali, algunhas están pintadas. Ben, non sabemos, non digo que teña que saber exactamente a praza, non se sabe que cantas prazas hai, pero eu creo que isto xa nos dá unha certa dimensión do problema, non? Porque o que vemos ali é que non encontraces o número de plazas que hai, veciños que, bueno, pues que teñen están a queixarse con problemas, bueno, desde lixo a todas horas que non se pasa a recoller, dende xente que en moitas ocasións pues, que van ali pues, facendo as súas necesidades en espazos urbanos, xente con furgonetas, pois, dende logo, pois incluso pois digamos, persoas que exceden sine die
tempo que pode estar, etcétera, etcétera. Entón, aquí a cuestión é a nós, nada que decir ese respecto, pero que se regule, e se hai un regulamento para ese tipo de cuestións, dende logo, o que hai que protexer que a veciñanza que vive ou que transita por esas zonas de noite, por exemplo, pois non se vexa pois afectada ou superada por uns problemas que son obxectivos, algúns poden ser maiores, outros menores, pero hai problemas que son obxectivos, que están a acontecer ali e que motivan pois que, por exemplo, familias non deixen pasar por ali os nenos de noite, etcétera, etcétera. Porque non se sabe, ni hai control, ni hai seguridade, e hai problemas que se están a denunciar. E a nos preocupanos moitísimo que haya lugares nestes concellos onde os pais pois podamos ter medo a que os nosos fillos estén por ali por problemas que son perfectamente evitables con control, con vixiancia e con regulamento. Ponemos en conocimiento a Garda Civil e os problemas que poida haber de noite. Non temos policía local, como sabes. Entonces, pues bueno, de forma comunicaremos a Garda Civil ese tipo de cuestións que non nos foron planteadas, pero en todo caso tampouco que a Garda Civil pase por ali pues, sea un tema de seguridade, ¿no? Como estás comentando. O tema de lixo, home, non sei se hai... A verdade é que seguramente como se fai limpeza ali, pois, sobre todo no verán que cando hai máis e fai limpeza diaria, igual non rifan a limpeza e non nos lo transmiten, non? Pero ali hai contenedores tamén e hai, quer decir, pode ser que haya algún problema dese tipo, pero bueno, verémoslo e analizaremos. Creo que hai caravanas, simplemente unha cuestión, era unha cuestión de seguridade, xa que non temos policía local, xa é outro debate, tamén vello, que se faga que vai ser adquirir ben, quando tedes aí non é cuestión de colectores, é cuestión de que a veces, como aquilo está, insistimos, sobreutilizado en moitas ocasións, non hai prazas e furgonetas que non teñen baños e cos accesos que hai ali, pois os servizos que hai ali, pois motivan que a xente, se ten que sair pois a orinar, pois que orine no primeiro sitio que atopa. E iso, lóxicamente, se está ben dimensionado, se hai as caravanas que teñen que estar e se está controlado, non pasa. Isto implica unha molestia para a veciñanza. E despois, desde logo, pois a nos preocupa moito pois o que ten que ver coa imaxe que se traslada do Concello. A imaxe que se traslada do Concello e insto ao goberno local a que visite a web ou as webs de referencias a respecto das áreas de autocaravanas. Mira, debo telo por aquí e traslado algúns dos comentarios que se fan. Aquí estamos todos para mellorar este Concello, non imos ser nosos que fagamos publicidade da mala prensa, pero unha vergonza. É unha vergonza o que se di. Dende que o servizo de recollida de augas limpas, augas sucias é polo mesmo lugar, que é unha porcallada, falando en termos claros, a que ali non hai control de ningún tipo, a que ali se confunde o que é un área de autocaravanas para persoas que queren vir a disfrutar das súas vacacións, un espazo lumpen bastante turbio en ocasións. Entón, bueno, pois non se trata da Garda Civil, que tamén, se trata de... Sí, por suposto. Trátase, por suposto, da Garda Civil, que tamén, insistimos, se trata só dunha cuestión, bueno, pois de higiene básica, de respeto pola xente que vive nesa zona, e trátase tamén de que o goberno local cumpla co seu cometido, que é un regulamento que non sabemos cantas prazas determina, que ten que elaborarse e que ten que marcar con que termos se pode empregar un espazo que, insistimos, está vendo unha eclosión absoluta dese tipo de turismo en todos lados. Bueno, pois hai moitos sitios, hai lugares que teñen que ter pois un mínimo de servizos e o que temos en Soutomaior nos deixa a altura do betún. Así a trasladar a veciñanza que sofre esas consecuencias, pero tamén, insisto, as páxinas webs de autocaravanistas. Disculpade que tampouco non, tampouco. Bueno, pois miraremos, pero quero dicir que é unha digo que é un sitio que está tendo moito
o éxito, é dicir que ten moitas autocaravanas e pues, pero quero dicir que pero quero dicir que se eu vexo un sitio que é moi negativo non iría, non? Entonces, non sei, supoño que habrá de todo, hombre. Vamos a ver, aquí hai unha cuestión, é que neste tipo de turismo, digo que me sabemos o que pasa, non? A mí o que me traslade, digo que somos absolutamente constructivos, e que creo que é un problema real, o que nos traslada a gente que hai dos tipos de turismo nas autocaravanas, e persoas que, pues, van con sus familias a través de un turismo, digamos, de calidade, que é bo, pero tamén hai outro tipo de turismo, e non turismo, turismo e non turismo, que están, bueno, pois con cuestións que creemos que están absolutamente fora de lugar. E nós, por respeto ás necesidades de todas as persoas, nós non sei que digamos que actuación se debe tomar, pero sí que se debe controlar, non unha determinada caravana ou outra, senón que iso non se convirta nun lugar que dé medo á veciñanza. Está pasando, cando menos empezando a pasar. Algo máis, non? Sí, dúas cuestións que nos os veciños do Carballo. A primeira é que hai unha arqueta ali xusto no cruce que parece ser que de Vivaco. Sí, está pendiente Vivaco dun permiso da estrada. Eu creo que teña que estar empezado, que se non van a ter que facer por motivo de urxencia, porque solicitaron un permiso, non sei se foi a estrada, non sei a cal delas, non sei se digo a Diputación mintoche, e se digo a Xunta tamén te digo, a unha delas están pendientes de que lle deu permiso para poder actuar, porque é unha actuación máis amplia que a propia arqueta, entonces están pendentes dese permiso, pero bueno, supoño que eu sei que nesta próxima canto antes teñen que acometelo, sea dunha forma ou sea de outra. E despois un poquinho máis abaixo que hai un edificio que leva xa bastante tempo cunha valla, cunha... Sí. Para que se habilite unha zona pasante máis. Unha comunidade... Sí. Porque non teña por onde pasar. Hai un problema de baldosas ali que a comunidade non dá resolto e efectivamente pues, está peligroso. Moi ben, moitas gracias.